sabes que está un pouco retorcido. En Castelo están estes días afanados en colocar os últimos agucios para a Noite Máxica das Fachas, que se celebrará o domingo nesta parroquia taboadesa. Como todos os anos suele haber eso, 35 ou 40 fachas, que as que todos os veciños veñen facendo todos os anos, como comprobas aquí, están acabando, terminando as labores a maioría deles, e nada, o día 7 levaremos ao castro, poñeremos alrededor do castro, e a noite prenderlle lume. Comezarán a arder no castro de Castelo sobre as 12 da noite. Será novamente un momento especial para os veciños e tamén para os que cada vez máis se achegan dende fora para ver o espectáculo e estudar esta tradición ancestral común a outras parroquias da zona como a de Vilelos no Sabiñao, na que se realiza unha procesión de fachas en lugar de colocalas de xeito estático rodeando o castro. Antes do momento máis agardado, haberá en Castelo unha cea popular, con algúns cambios este ano, xa que non será preciso facer reserva previa. Este ano é entrada libre, a través con pulpo, habrá pulpo e carne ao caldeiro, e animamos a toda a xente, veciños da zona, a que veñan, os que a conocen, que veñan como a todos os anos a ver as fachas, e os que non a conocen que veñan por primeira vez ver esta festa, que xa desde fai uns anos é festa de interese turístico. Ano tras ano arden estas singulares antorchas nun costume que nunca se abandonou na aldea dende que hai memoria e que antes da última década rexurdiu se cabe con máis vigor. Nunca se deixou de facer, houve épocas en que había menos fachas, facíanse noutra zona, pero, bueno, é unha festa que pode ser festa celta, que é o que din uns estudiosos da materia, pero, bueno, o que falamos sempre, isto é o que facían os antepasados, os avós dos nosos avós, facían isto, e nadie pode dicir unha data concreta de cando foi o inicio desta festa, que como nunca se deixou de facer, claro. Maiores, veciños de mediana idade e agora mozos e nenos toman o relevo. De aquí, de todas formas, tanto os avós como as xente así de mediana edad, pois os fillos intentan outra vez colaborar, van empezando, intentamos meter aos máis pequenos na materia, incluso todas as fachas, aunque as fagan os avós, pois é o neto, e así todos, entonces van se involucrando un pouco todos nesta festa, claro. Como ves, é unha reunión familiar, veñen aquí, está parte da familia, ou 4 ou 5 que veñen ver a ver como se fai, e, bueno, entonces sempre é un punto de reunión. Comentabades antes que este ano non houve moito problema para atopar os agucios, que é co que se fan estas fachas. Sí, efectivamente, este ano foi un ano bon debido á humedade que houve nas chousas, había agucios, e bon agucio, como probas, hai uns agucios que comparado con outros anos, claro, casi o dobre ou triple de grosor que terían outros anos. Algúnas das fachas teñen chamado a atención polas súas dimensións, pero o común é levantalas entre 6 e 8 metros. Esta, como ves, é unha facha estándar, tirá de entre 6 e 8 metros, son o que suele ter de facha, de contorno de facha, que se vai reunindo, bueno, atando e cubrindo o pau, entre 6 e 8 metros. Todos os participantes teñen un premio en recoñecemento ao seu traballo por manter viva esta festa tan singular. Os organizadores, tanto da Comisión de Festas como da Asociación Cultural As Fachas, agardan que este ano se manteña ou incremente a afluenza de público. Esperamos que tanto os veciños de Taboada, da zona do Monterroso, Chantada, pois acudan, como suelen acudir todos os anos aquí a este día da Festa das Fachas. Pero a Noite das Fachas é só o inicio das festas do pobo, que despois do domingo se prolongarán luns e martes. Lorena e Marcos aproveitaron para presentar o cartel deste ano, que ademais da verbena do domingo de Fachas coa Orquesta Claxon, contarán con misas solemnes e procesións os 2 días seguintes. Pola noite, o luns estará a Orquesta Chica Show e o martes a Metrópolis.